A que cheira, papá? Cheireche raro? Pois se cadra tes razón, algo fede. Será mellor que lle preguntemos ao Tigre do Futuro. O Tigre do Futuro, o podcast de A que cheira, papá. Benvidas un día máis ao Tigre do Futuro, o podcast que facemos dende o magazine cultural A que cheira, papá. Como sabedes, o Tigre do Futuro grávase en rigoroso directo dende as portas do oráculo. E ben, o templo está nun sitio relativamente arredado, ao que non é tan sinxelo acceder. Ademais, dependemos un pouco das condicións climáticas, da forza de vontade dos peregrins e da aliñación mística do espazo-tempo, e non é como se nos estivésemos aquí charlando tranquilamente nun parque no centro da cidade, porque nos atopamos de casualidade, que ese, pues, supoño que sería outro podcast. Comento hoxe isto porque hai que valorar o que custa ás veces facer as cousas. Conseguir seguir adiante cun proxecto ten ás veces tanto a ver coa sorte como coa vontade das participantes, e levantar esa falta de sorte pode converterse ás veces nunha verdadeira gincana de obstáculos. En particular, o programa de hoxe nace un pouco xa maldito de inicio. Abro aquí as tripas organizativas do Tigre. Tivemos que cadrar horarios improbables, gardas de ambulatorio, fusos horarios cambiantes, aniversarios colocados con ollo de francotirador, e para máis inri, o Covid golpeou non só unha, senón dúas veces, ata o punto de termos que invocar de emerxencia un espírito salvador para cadrar a aliñación. Non é isto unha excusa por se o programa de hoxe sai un pouco frouxo, senón todo o contrario. Saia como saia, conseguir exorcizar a maldición xa é un mérito en si mesmo. Por moito que enfademos os fados, o Tigre volve reunirse. En fin, eu son Guillermo Rodicio e para contar historias que nos levanten o mal de ollo, teño hoxe comigo as mellores compañeiras. Por unha banda, Violeta Pérez, heroica, ave fénix, ronca, mais aínda na loita. Hola, Guille, desculpade por esta voz de Carmen Lomana que traio hoxe. De Carmen Lomana. A la parrilla, como me gusta. Novos horizontes do podcast, está xogando co audio. Exacto. Aquí, batallando co COVID, pero, bueno, aí estamos. Xa, porque o COVID sigue existindo, xente. A pesar do que pode parecer, o COVID é unha cousa que ainda existe. E con 3 vacinas, que eu pensaba que xa estaba isto feito, pero non, para nada. Tamén está por aquí Ánxela Lema, un ano máis bella e un ano máis sabia, que non sabe moi ben como asumir iso de que a recoñezan como a rapaza esta de Cedeira. Que tal, Ánxela? Hola, sei como asumilo, con moito orgullo, moi contenta con iso. Xa tes orgullo mariñán, unha cousa así, non? Home, moi contenta con iso. Que tal? Moi ben, que tal ti? Que tal xa de post-cumple? Xa nos 31 metida de cheo? Todo en resaqueo que te veo. Empezan 3 semanas de celebración. Sempre me dura como moitas semanas o cumple, o sea que é moi guai. Ostras, como que celebra a independencia dun país 3 semanas de celebración. Exacto. Por último, tamén está connosco hoxe Silvia Rodríguez, o espírito salvador, comentarista invocada, a fichase de último minuto para safar toda a tempada. Que tal, Silvi? Hola, pois moi ben. Non me enfado en absoluto por ser o segundo prato. Non é o segundo prato, é o revulsivo que saiu do banquillo porque o partido estábamos fatal, sabes? Pensaba que eu tiña que vir hoxe aquí a facer todo o programa imitando a persoa a que veño a sustituir. Buah, especialmente difícil porque era Darío, Tes que aí poñer a voz fonda de abaixo grave. Que, bueno, xa descubriches que era eu. Joder, pensaba... Era guai, presentarte como Darío falando ti normal todo a o ver tempo. Se colaba. Non sei, Darío hoxe ten unha voz rara, pero bueno, debe ser que O COVID cambiou a voz. Bueno, que comentábamos antes que aínda con todas estas dificultades é a primeira vez que temos aliñación full femenina, Que orgullo se non fose o home. Pois sí. Quizáis, xente, fagamos algún día un tigre no que ni sequera estea eu, que sexa verdadeiramente 100% mulleres. Hoxe ocupamos isto, vamos, botamos a todos fora. Woman's spreading.
É a toma da Bastilla, pero, sabes, pouco a pouco. Íbamos 2, 3, 4... E mañan sen cabeza. Dicimos que Darío ten COVID, pero igual en realidad está descabezado xa. Como sempre, sei que todas estáis desexando ofrecer xa as historias ao tigre, pero precisamos dunha pregunta para achar a orde. Como de hoxe un programa que parece un pouco saído dun mundo alternativo, nun universo onde realmente está facendo o seu programa, pensei en preguntarvos tamén por outros mundos que non son este. E a pregunta é, cal foi a última vez que xogastes a algún videoxogo? E a cal, claro. Buah, pois eu este mes de marzo e non é nada habitual que eu xoga videoxogos. Me alegra que me hagas esa pregunta, Guillermo. Non está preparado, non está preparado. Porque xusto me regalaron o Stardew Valley e estou namorada. Buah, que guai, É super bonito, o sea, recomendo yo a todo o mundo. É o xogo máis riquiño do mundo. Xogo de full relax, Exacto. É moi, moi bonito. Básicamente, para que non o saiba, é construir a túa granxilla. Sí. Sí. Pero que ten bastante profundidade, que podes como establecer relacións sociais. Sí, tens que socializar coa xente da vila e todo. Tens que comprar as sementes, regar, eso dache puntiños, despois podes ir adquirindo diferentes cousas para ir a pescar, para ir... Bueno, é unha fantasía, super bonito. Sí, ademais un estilo así isométrico de pixel que é moi bonitinho. Sí. Está moi guai. Pois sabes que ese xogo fixo un tipo, el só. Sí, fixo toda a música, todo, sí. Como que estivo como 10 anos facendo o puto xogo, el só en plan obsesivo, unha cousa así un pouco un pouco loca. E as demais, que? Uf, que vergoña. Idesme votar. Vergoña por moito ou por pouco? Por moitísimo. A ver, eu a última vez foi, ides flipar, saín por Vigo. Ajá. Pois mira, igual fai un ano fácil. Por aí, por marzo, abril de 2021, ou igual incluso finais de 2020, por aí, un ano máis ou menos. Hai un bar moi guai no que teñen unha máquina destas así antigas de videoxogos que ten o Street Fighter. Hostia. E estiven ali, pero eu que sei, unha hora inteira cunha amiga, as dúas, en plan, íanos traendo cubatas ou birras e nos ali xogando Street Fighter. Foi moi divertido, realmente, sí. Pero bueno, fai un ano, tío. A máquina recreativa por excelencia do Street Fighter, Sí. A ver, eu porque me preguntaron agora, esta pregunta fai 2 meses, non sabería nin a resposta, eu creo. É que ainda non contestei eu, Eres aquí dicindo, guau, que vergonza. Eu cando vou a casa sí que normalmente algunha vez sí que xogo, incluso cosas así, en plan, o Zelda na Game Boy, sabes, aí de Remember total. Pero non sei, fai tempo que non. Veña, Silvi, ti canto. A ver, é que eu teño un problema. Non xogo a videoxogos a propósito porque me engancho moitísimo. O sea, pero moitísimo. Entón, pois, intento non saber deles. Ahora xa me estades contando este da granxa, xa o craving. Xa me estades tentando un pouco. Penso que así, o último que xoguei de eu só a coordenador e tal foi un que se chama Vanished, que é tamén así como parecido ao clasiquísimo Age of Empires, así de montar a túa cidade e que vaya evolucionando e tal, algo así, un pouco. Hostia, o Vanish, Que guai. Pero eso foi así sola, pero non sei se conta os que xogas online, porque eso sí que cando estábamos pechados na casa, aí sí que o Among Us triunfou. Pois claro que conta. Triunfou moitísimo, pero Claro de enganchadísimos ata super tarde xogando o Among Us. Hai un servidor de Among Us en galego superactivo, Sí? que se pode pillar partidas para xogar en galego. Sí, está bastante guai. Que guai. Síntome moi mal, realmente. Ver a outra xente xogando conta, porque eu son super fan de Juno Birch, que xoga aos Sims, sube vídeos xogando aos Sims, estou completamente enganchada, Guille. Convalidasme iso por un par de meses máis? A ver, é que a experiencia vicaria dos videoxogos é verdade que non é como ver unha película, pero é máis parecido a ver unha película que a xogar. Eu creo. Non é exactamente xogar, hai o punto de vista visceral de meterse. É verdade. Non tiña xencia ningunha, nada, non conta. Claro.
Está mítico que lle pos o teu primo o mando pero desenchufado e que pense que está xogando, sabes? Unha cosa. Pois eu creo que me gaña Ángela, pero por pouco. Xoguei aí a principios de mes, sobre todo o mes pasado bastante o Elden Ring, porque quería facer tamén un artigo que ao final subímolo a revista. E en realidade tamén xoguei como experiencia vicaria, pero non porque vise a outra persoa xogar, senón porque tiña que ir a casa da miña moza, que é a que tengo o xogo, a xogalo, porque eu non o quixen comprar polo mesmo que Silvia, porque sei que se compro o xogo suspendo a oposición, sabes? Sí. É que no meu caso era así, cando estábamos confinados na casa, que todo o mundo se puxo un pouco a xogar máis a videoxogos porque tiña máis tempo, eu dicía, é que teño unha tese que escribir, o sea, non podo caer en esa tentación. Facer un bizcocho moi ben, ponerme a facer deporte moi ben, pero non me deades videoxogos, porque non acabo. Non ten fin. Ben, bueno, pois penso que quedou unha orde. Hai veces que fago as preguntas un pouco máis tirándome o baleiro e hai veces que son como máis medidas. E hoxe era un pouco tirado o baleiro, pero mira, ainda así, creo que saíron cousas guais. En particular, non me esperaba que Ángela fose a primeira hoxe, pero mira, sorprendeume. Nin eu, é que acaba de ser unha casualidade total, vamos. Mais nada, Ángela, tócache abrir o programa hoxe coa túa sección. De que nos vas a falar hoxe? Pois hoxe vou vos falar de resistencia bisexual. Bueno, pois eu hoxe estou moi emocionada, fai moita ilusión falarvos do libro que vos vou falar, que é Resistencia bisexual, mapas para unha disidencia habitable, de Elisa Cole, que é un libro moi recente, cumpriu un aniño agora en febreiro do ano pasado. Lino pois este mes e marcoume a vida xa para sempre, entón quería compartilo con vos. Elisa Cole é escritora, formadora, activista e mamarracha. Vale, defínese así, mola moito xa no libro. O libro parte do persoal e do subxectivo, pero é absolutamente colectivo e político. Como vos decía, un libro necesario, referente, xa está na bibliografía da vida para sempre, atravesa, alimenta e faino con moi bo gusto. É moi coherente, moi sensible e, sobre todo, que é o máis chulo e o que fai da lectura tan amena é que ten un sentido de humor maravilloso. É moi divertido. Neste libro falase moito de mapas, de fronteiras, e se lembrades, o último día que participei neste podcast falábamos do concepto de fronteira, pero noutro libro, no de Desamarmos o capitalismo, o amor como acción política, e acabamos reflexionando sobre a fronteira que marca a monogamia, non? Pois, neste caso, Elisa Cole debuxa moi ben o mapa que temos creado na sociedade, un mapa no que cada identidade sexual ten claras cales son as súas fronteiras, non? As súas liñas. Mentres que a bisexualidade, como resulta que se plantexa sempre como un pouco de aquí e un pouco de alá, non? O sea, como unha mestura de cosas e non como algo en si mesmo, pois parece ser a liña divisoria e, como sabemos, non é posible unha vida nunha liña, non? As liñas nos mapas non teñen nome, non teñen historia. Ela mesmo di, aquí cito, non se construyen casas en las líneas de los mapas, necesariamente estas deben estar a un lado ou a outro. Elisa Cole fala, está todo o tempo con esta metáfora para decir, pues que a bisexualidade non é considerada un destino nunca, non? Senón un medio para chegar ao destino. En relación con isto, dá no clavo dunha cousa que me parece super interesante e relevante, que é a carga identitaria que ten o amor romántico para situarnos e definirnos. Ou sexa, a única forma de representar a bisexualidade sería a través do trío ou das relacións non monógamas, non? Para facela como evidente no espazo público, non? Xa. Parece que se non se fai evidente, non existe. Isto significa que sempre estamos a ser definidos a partir da relación que se nos coñeza. E esta maneira de comprender as identidades significa só ter en conta o visible. E non só iso, implica limitar as identidades só á práctica, cando a identidade sexoafectiva é o resultado de moitísimos outros factores, non? Hai que deixar de asociar a realidade co percibido, non? A opresión co que ocorre únicamente no espazo público ou a simple vista.
Ela reflexiona moito sobre este feito de que non podemos usar o amor romántico como medidor das identidades sexuais, non? Se a parella non estivera na cúspide, non importaría tanto quen ocupa ese lugar, non? Como información que cedemos ao resto para identificarnos, non? Ou para catalogarnos de algunha forma, non? O sea que, se vos fixades, sempre estamos reflexionando sobre o mesmo, non? Isto está marcado dentro deste sistema monógamo e como concebimos e como lemos as relacións. Pero para min, quizáis, o sea, hai como dous grandes temazos que para min foron, de verdade, super reveladores neste libro, e un é como trata, como desmonta unha cuestión que é o das etiquetas como opresión. Un dos discursos máis frecuentes que eu mesma utilicei moitas veces é ese de que as etiquetas oprimen porque nos limitan. E Cole explícanos moi ben unha cousa. A etiqueta non me nombra a min individualmente, senón que nomea a estrutura que me afecta colectivamente e inevitablemente. A función da etiqueta non é representar unha característica individual, senón o conxunto de violencias que me atravesan ou que poderían facelo, aínda que eu decida non etiquetarme, baixo, neste caso, a etiqueta de bisexual, vale? A isto haberá quen diga, eu non vexo xéneros, eu vexo persoas, que xa digo, eu mesma dixe, non? En plan, hai anos. E ela, que é moi intelixente, dinos, vale, moi ben, pero camiñando só ás 3 da mañá pola rúa, se oes pasos e te xiras, a túa reacción vai ser de tranquilidade ou de medo segundo o xénero que leas, non? Polo momento, finxir que non vemos xéneros é desresponsabilizarnos do papel que temos nas opresións relativas a eles. E neste sentido, Elisa Cole reivindica as etiquetas como tiritas, como casas, polo poder sanador que teñen, que me pareceu como unha imaxe moi chula, non? Esa onda de fora etiquetas, yo me enamoro de las personas, que de verdade que eu tamén dixen moitas veces, di ela, se todas fósemos bisexuais, porque tamén se disto moito, non? De todas, en el fondo, todas as personas en realidad somos bisexuales, non? Se todas fósemos bisexuais, a bisexualidade non sería unha categoría oprimida, e sería, pois, como respirar, sería unha cousa máis. E non só fala de violencias específicas que sofren as persoas bisexuais e que se invisibilizan, recubertas dos discursos que din que as persoas pois, bisexuais contamos co privilexio heterosexual, senón que tamén expón problemas de saúde concretos que se demostrou que as persoas bisexuais son máis tendentes a sufrir. Que isto é algo que igual despois mola que comentemos con Violeta, que, por exemplo, as persoas bisexuais mostran tasas máis altas de hipertensión. Hola, mi cara, cuando leí esto, son bisexual e son hipertensa, e nunca pensei. Mirando por a árbore genealóxica, por si acaso. Sí, xa, moi loco, nunca pensei que podía ter relación, sabes? O sea, moi loco. Ou tamén di que, bueno, porque ela analiza e mostra diferentes estudos, vale? Para mostrar isto, di que as persoas bisexuais pois, teñen peor saúde mental que as persoas gays, lesbianas ou heterosexuais, vale? Isto por un lado, no? Que vai desmontando como moitos mitos. Despois, sobre o do termo, que este para min foi outro foco de luz brutal. Frecuentemente atácase a bisexualidade por ser un termo que segue a reforzar o binarismo de xénero. Este argumento eu tamén o empreguei moitas veces, e pregúntanos no libro por que se acusa a la bisexualidade de reforzar el binarismo de género. Por esa norma, no se construiría la propia homosexualidad sobre la premisa de dos géneros, el propio y el opuesto. Isto pode parecer evidente, pero é un comentario que escoitamos moitísimas veces. E, ademais, e isto é importante, a bisexualidade inclúe a todas as identidades de xénero, non se move no binarismo. Vale, decir, igual que o feminismo se foi reformulando desde o que era nos anos 60 até a actualidade, pois o que é o termo bisexual, pois tamén, e iso xa non entra dentro do que o movemento bisexual defende a día de hoxe, vale? No meu caso, xa digo, este libro reconcilioume cunha identidade coa que non me sentía cómoda por multitude de prexuizos e argumentos que desmonta Elisa Cole de maneira super clara e brillante. Non son a mesma, de verdade, desde que rematei a lectura deste libro, e iso é o mellor que nos pode pasar cunha lectura. Ao longo do libro, dixe multitudes de veces tal cal, e que así a mí tamén me pasou. Es que soy yo literal. E máis, o sea, con este libro repasei momentos pasados da miña vida, decateime de que son bisexual desde moitísimo antes do que eu sabía,
mesmo, e mira que en mil conversacións con amigas, mira que contamos, non? Pois mi primeira experiencia sexual, mi non sei que, cando repasamos, e funme a momentos que nin eu tiña como metidas na miña biografía. Por exemplo, a autora comeza contándonos como de pequena tiña unha obsesión por Phoebe, a personaxe de Embrujadas, e como tanto con ela, como con diferentes amigas ou compañeras do colexio, do instituto, polas que sentía pois fascinación, pois pensaba que xusto únicamente era iso, que era fascinación, non? Que era ganas de querer parecerse a esa persoa, non? E que co tempo caeu na conta de que non, de que esas mulleres pois gustábanlle, só que nin tan sequera sabía identificar ese desexo, é dicir, non, ni siquera o catalogaba como desexo. É unha pasada, de verdade, e sobre todo unha pasada compartir esta lectura con amigas, o sea, con outras compas bisexuais e darnos conta de cantas compartimos experiencias deste libro, o sea, unha pasada. Outro temazo que toca é que ata que punto temos moitas de nós interiorizada a bifobia, vale? Moitos comentarios, pois, aparentemente, pois, anecdóticos que podemos soltar, vale? E que iso precisamente nos pode levar a sentirnos incómodas para identificarnos como tal. Pois moitas veces, por exemplo, escoitamos iso de que as bisexuais follamos co inimigo, co opresor, e sinalásenos como cómplices da nosa propia violencia, non? Eu mesma, en contextos feministas, sentínme moitas veces máis cómoda visibilizándome cunha muller. É algo, bueno, isto de feito é algo que ainda estou traballando, porque cando nos ven cun home, sabemos que directamente se nos vai a etiquetar como hetero, non? E iso, pois, a min, políticamente, incomódame. Pero, como di Elisa Cole, este tipo de plantexamentos volven poñer o foco sobre nós. Como ela mesma di, yo non quero dejar de tener sexo con hombres cis para que non me violen. Quiero que los hombres cis dejen de violar. Ademais diso, como ben explica, non deitarse con homes non é sinónimo de non colaborar co sistema heteropatriarcal. Hai infinidade de formas de colaborar co machismo e coa heteronorma que van moito máis alá do relacionado coa nosa vida afectiva e sexual, non? Este tipo de lóxicas, de novo, poñen o foco nas prácticas. Vedes que todo o rato todo vai sobre o mesmo, da importancia que damos á práctica, non? E a práctica sexoafectiva. Pois hai, apuntaches moitas cousas e algunha que me gustaría que desenvolveses un pouco porque me resultan chocantes, pero entendo que é porque, bueno, tamén porque os explicas dunha maneira sintetizada, pero ao principio comentabas, e reiteraba ao final, o tema este da importancia que se lle dá á práctica. Claro, entendo que é especialmente problemático no tema da bisexualidade polo que ti dis, no? Por esa que é unha natureza esencialmente híbrida, que eso se manifesta na realidade ou de maneira puntual ou de maneira conxunta, non? Pero non podes como demostralo simplemente aparecendo cunha persoa, entón como que eso resulta problemático. É longitudinal, non é transversal, entón non é nunha situación, é algo que ti es ao longo da túa vida e ese tipo de conceptos é algo que o ser humano non está tan acostumado a asimilar. Entón, eu podo ser isto neste momento, eso nese outro momento, pero longitudinalmente ao longo da miña existencia son outra cousa. E, bueno, custanos moito ese tipo de cousas. Digo porque hai moitos diagnósticos en saúde mental que son así. Si ti podes nun momento estar un pouco triste, nun momento estar un pouco feliz, noutro momento ter unha relación tóxica, iso son fotos, non? Son como momentos transversais na túa vida e o que tes longitudinalmente problemas relacionais ou un trastorno de personalidade. É moito máis difícil de conceptualizar, porque para facer ese diagnóstico, digamos, ti tes que coñecer a esa persoa en distintos momentos da súa vida ao longo da súa existencia e a través de varias fotos como que faz ese diagnóstico. Facíame pensar niso. Claro, entendo iso perfectamente, pero iso non é que lle quite importancias prácticas, senón que require que teñas como unha consideración máis pormenorizada das mesmas, pero non é porque chegaba un momento no que comentabas algo así como que as relacións non son o que denota a túa sexualidade e non son o que denota a túa sexualidade, as relacións. Non, referíame a que a relación coa que ti ocupas o espazo público non ten por que ser determinante para que alguén te atribúa unha etiqueta. Exacto, guai, sí. Vale, e tamén que a identidade sexual está composta de moitísimas máis cousas do que é a práctica sexoafectiva. Quero dicir, eu agora, porque deixe de deitarme con homes, non deixo de ser bisexual. Entendes? En plan, non, sí. O sea, unha práctica, digamos, non vai mudar a miña identidade. Tamén trata, e que abre moitísimos melóns este libro, trata moito desas
persoas que tímidamente que din que son, pues, el rollo de heterocurioso, ¿no? De como ti non queres prescindir da túa categoría, digamos, como hexemónica, e dis que estás como tonteando con algo, pero non queres abandonar a túa identidade, e Xa. iso é por algo, o sea, claramente. E tamén, bueno, de feito, ata reflexiona como que iso, que a bisexualidade é unha identidade que se visibiliza mogollón, que pensemos e reflexionemos por que cando a maioría das rapazas levan 3 copas encima, sí que se atreven a enrollarse cas súas amigas ou con outras tipas, bueno, en fin, como alcohol como desinhibidor nese sentido, etcétera, etcétera, pero que o tomamos como algo anecdótico. Non lle damos valor a ese tipo de situacións porque non o consideramos unha identidade en sí mesma. Consideramos que son anécdotas, episodios puntuais, digamos. E iso non conecta tamén con outra cousa que comentabas, que tamén me parece curiosa, o de o poder sanador da etiqueta, que me parece unha idea que non se adoita expresar nesos termos. Normalmente as etiquetas adoitan ser como un pouco demonizadas, porque parecen como que limitan a túa capacidade de acción ou intentan meterte como nunha caixa creada por outras persoas, pero entendo que na práctica, e iso penso que comentaba lo que en posturas ideolóxicamente en certa medida utópicas que requiren como un cambio moi importante da sociedade e importante ter como pasos intermedios, transformar as etiquetas nese sentido pode ser moi interesante, non? Apropiarte delas para que se convirtan en algo no co que ti podes traballar. E que as etiquetas son super necesarias, quero dicir, para calquera colectivo oprimido é super necesario contar cunha etiqueta baixo a que ese colectivo oprimido, digamos, se reúna, una forzas e se reivindique e loite conxuntamente para intentar transformar o mundo, non? Para eso, facer fronte ás violencias que estruturalmente pois, reciben. Un claro exemplo, por exemplo, é o movemento queer, ¿no? O movemento queer, sabedes que naceu como un insulto, ¿no? E apropiáronse, deronlle a volta ese insulto e reuníronse debaixo dese termo. Joder, pensámoslo incluso na idea de defender que o galego é un idioma e non un dialecto. O sea, reapropiarte desa etiqueta de idioma resulta empoderante tamén, non? Sí. Que a min tamén foi das cousas que máis me chamou a atención o das etiquetas, porque sí que é certo que pensamos moitísimo, e eu tamén o teño dito moitas veces, como decías, Ángela, que as etiquetas oprimente porque tes que estar como en esta categoría de ser así, e a veces non as queremos, pero tamén eu, falando así algunha vez con xente sobre este tema, decía, bueno, pero é que en determinados momentos da túa vida as etiquetas tamén te axudan a ti, é dicir, non só te axudan a reivindicar de cara ao exterior, como decía Ángela, sino penso que o mellor de cara a saber ti mesmo onde te atopas. Penso, por exemplo, na adolescencia. Eu penso que a veces para os adolescentes integrarse, decir, bueno, pois eu quero estar en esta etiqueta, tamén lles pode axudar un pouco. Non sei, isto saberá máis Violeta, que ten moito que ver con temas de psicología e tal, pero a min pareceme que sí que ten tamén esa parte positiva a nivel interno, non? De cara a un mesmo. Eu cheguei á conclusión, estive moito tempo, Guillermo sabe, ademais, estive moito tempo en plan, fuera etiquetas, que sei cuánto, e tal, bueno, pois esa fase así máis, bueno, pero creo realmente que pasar de etiquetas, como que creo que este tipo de plantexamentos veñen sempre desde unha postura hexemónica, de que non as necesita, de que non ve opresións no seu día a día. Calquera persoa que sí que sinta algún tipo de presión ou forme parte de algún colectivo minorizado non vai dicir iso, non vai sentir iso, porque sabemos da necesidade de facernos ver, de visibilizarnos, e non etiquetarnos, non nomearnos e silenciarnos, e non existirmos. Pero ao mesmo tempo a etiqueta eu creo que, a ver, evidentemente é como moi tranquilizadora porque dá unha sensación de predictibilidade, non? De isto é así. Eso era o que eu dicía dos adolescentes e dio aí cos palabras técnicas. Isto é así e entón sei o que esta persoa vai facer porque esta persoa é homosexual, entón o que vai facer é liarse con persoas do seu mesmo sexo / xénero o que queirades. Pero ao mesmo tempo, que pasa coas persoas que non encaixan en ningunha desas etiquetas con todos os, digamos, os engadidos que aparecen como dano colateral? É dicir, o mellor ti és unha persoa queer, pero hai determinadas cousas da cultura pop queer que non che interesan. O mellor é unha muller cis-hetero que non ten gustos de muller cis-hetero. O mellor é un home cis-hetero, claro.
é xusto que di Col, que unha etiqueta non che identifica a ti individualmente e non te tes que sentir como identificada con absolutamente todo o que representa esa etiqueta. Quero dicir, estás te reunindo para facer fronte a unha serie de violencias que, por ser así, recibes. Entón, é para actuar conxuntamente. Despois, as especificidades de cada persoa, obviamente, xa sabemos que non é todo homoxéneo. Sí, é o que eu estou completamente de acordo, pero tamén penso que o que falabas da saúde mental da xente bisexual, na miña experiencia con xente que se identifica como bisexual, como pansexual e que ten problemas de saúde mental, moitas veces é o resultado de formar parte dunha sociedade que exixe unha etiqueta que esa persoa moitas veces non é capaz de escoller e de decidir e de saber onde encaixo. Son isto, pero non de todo, son outro, pero non de todo. Entón, ten un componente de alivio cando atopas algo que máis ou menos se axusta ao que ti ves sentindo toda a túa vida, pero cando te ves obrigada a escoller e non sintes que merezas a etiqueta de bisexual, ou merezas a etiqueta de homosexual, ou merezas a etiqueta de heterosexual, pois xera como un malestar e un síndrome de impostora un pouco tamén, non? Sí, pero eu penso que eso non é problema da ferramenta, non? Quero dicir, todas as identidades que son complexas ou que anúan dentro dela varios matices poden resultar máis ou menos problemáticos, pero cando unha identidade resulta máis ou menos normalizada ou non é incómoda porque non recibe violencias, non temos problema con iso. Quer dicir, ti podes ser coruñés, sentirte totalmente coruñés e non ser do Dépor, sabes? Non é unha cousa que resulte problemática, que resulte violenta, pero non entras dentro de todas as categorías. Entendes un pouco o que quero dicir? Sí, totalmente, que xusto que yo decir a Violeta que creo que esa complexidade deste tema é porque a heteronorma actúa bestialmente en todo isto. Porque, quero dicir, se non houvese ese referente natural, modélico, que obviamente non analizamos, quero dicir, quero dicir, a xente heterosexual, que é heterosexual das súas millóns e millóns de formas, non senten esta incomodidade ao catalogarse como heterosexual. Eu creo que cada vez máis, bueno, non sei, é unha tontería o que ia dicir. Estaba pensando nunha obra que fun a ver outro día, unha obra de teatro que, bueno, non está mal, que se chama Cock, que significa basicamente polla en inglés. Pirola. Pirola, perdón. Pero eso non era galo. Tamén. Totalmente. Bueno, basicamente, non vos destripo nada porque se sabe dende o principio, vai dunha parella de homes homosexuais e un deles namórase dunha muller. E entón, pois, falaba das etiquetas e da súa identidade que estaba construída dende sempre como homosexual, de que significaba isto para el, de como hai moitas cousas desa etiqueta coas que nunca se identificara. Entón, creo que este tipo de dilemas estánse a expandir, pero estou de acordo, evidentemente, que están moito máis presentes en identidades oprimidas ou que reciben violencias, totalmente. Podría estar falando horas sobre este libro. Só quería decirvos que por favor, que o tedes que ler, que o tedes que comentar coas amigas, que non só o lean persoas que poidan pois, sospeitar ou xa saber que son bisexuais. Creo que é un libro necesario para todo o mundo. Comentario, é un libro dos que suman, dos que acariñan. Ademais, na parte final é unha parte preciosa na que reivindica e defende as amigas, eses lazos afectivos que tanto pues, alimentan e sosteñen a vida. De feito, fala de ACAP, Amigas contra el Amor Basura, e cita pues, esa canción de tremenda jauría, ¿no? De que el sindicato sean tus amigas. Sí. E así que, por favor, lede Resistencia Bisexual e nada, que estou agradecidísima, Lisa Col. Encanta a sección Carta de Amor, é unha nova versión, pero estou moi a prova. Aplausos. Pois moi ben, despois este repaso polo libro de Col, que agora xa queda como recomendación oficial, quizáis a primeira recomendación oficial así como exposta clara que facemos dentro do Tigre do Futuro. Pasamos xa á seguinte sección do programa de hoxe. O seguinte que xogara hai menos tempo a videoxogos, con Miyazaki e o sufrimento con el del ring, era eu, así que hoxe vou vos falar dunha historia prototípicamente noventeira. Unha, creo que, especie de fábula onde se mesturan poder, fama e cantidades absurdas de diñeiro xunto con
ben, xunto cunha pequena vila do medio oeste norteamericano. Hoxe quero falarvos de Hailey, ou máis ben de Haileywood. Vale, situámonos xeográficamente. Hailey é unha pequena vila de Idaho, un estado que está ao noroeste de Estados Unidos, entre Montana e o estado de Washington, onde está Seattle. Hailey ten unha poboación de preto de 10.000 persoas e a súa historia é parecida á de outras poboacións do noroeste norteamericano, non? Un pasado mineiro moi potente por todas as vagas de poboación chegadas polas febres do ouro e que hoxe está un pouco como en terra de ninguén, non? Pasado toda esta febre mineira. Se visitades Hailey co Google Maps poderedes ver as súas rectas e amplas e rodeadas de casiñas baixas unifamiliares que fan un pouco ese aire como de terras de recente colonización, ¿no? Como de Far West. E todos os comercios e, entre aspas, edificios históricos de ladrillo vermello están na rúa principal, na Main Street. Arredor da vila, dende calquera sitio de Hailey, pódense ver as montañas, xa que ao final Idaho é un estado moi montañoso e Hailey non está lonxe da que é moi mítica estación de esquí, Aspen, e é habitual que neve bastante todos os invernos en Hailey. En fin, unha pequena vila normal e corrente que ten pues, un pouco o seu encanto, o que moitos poden ter en mente cando falan deses valores tradicionais americanos, un tanto revenidos, mas tamén en certa medida unha vila que está en certa decadencia, un lugar onde non pasa gran cousa. Vale, imaginade que estades en Hailey, neste sitio, a mediados dos anos 90, en particular no ano 94, e xusto é o 4 de xullo, que, como seguro que sabedes, é o día da independencia norteamericana, a típica festividade onde se fan desfiles, bandeiriñas, bueno, máis bandeiriñas tas habituais, e botan lumes de artificio. En Hailey, a veciñanza este día 94, fai un desfile pola Main Street e todo parece normal. Mais da nada, de súpeto e montado nun cabalo de porte elegante, un sombreiro de cowboy e un medio sorriso na cara, aparece nada máis e nada menos que Bruce Willis. Sí, Bruce Willis. Ademais, o Bruce Willis dos anos 90, o que está como no momento álxido da súa carreira, no pico de popularidade, xa totalmente famoso por Moonlight, polas preguntas da xungla de cristal, tal. Ademais, o momento é moi loco porque Bruce Willis creceu en Nova Jersey, como ao lado de Nova York, plenamente urbanita, non é como Clint Eastwood ou John Wayne para irse de estrela do oeste de vaqueiros. Que cona fai Bruce Willis a cabalo no medio dunha vila perdida das montañas de Idaho? Queredes atrevervos a apostar? Mima. Un anuncio de algo. Eu vou confesar, como sempre, mentres estabas contando isto de Hailey, pois eu estaba mirando a ver como era o sitio este. E só me sale a parella de Justin Bieber. O sea, ainda non conseguín ver unha foto do este. É difícil imaginarmo, porque é que non hai xeito. Non creo que estivese buscando a parella de Justin Bieber. No, eu creo que era dali. Que era dali, e as outras, Sí. un anuncio, dixeches, Bieber. Un anuncio de algo, seguro, sí. Ben, a ver, contei isto de unha maneira un pouco como peliculeira para darlle espectacularidade, mas en realidade case todo o mundo en Hailey sabía que Bruce Willis mercara unha casa preto da vila. Ben, que di unha casa, di unha finca xigantesca que custa como $20 millóns e fronte ao lago con mansión. Wow. Joder, café. Unha casiña, unha choza. E para non romper a maxia esta que dibuxei do pueblo, val? Vai na choza e no cabalo, todo moi austero. Nesta altura, Bruce Willis estaba casado con Demi Moore, tiñan dúas nenas pequenas, e escolleran o sur de Idaho para ter un lugar do que fuxir de Hollywood e da prensa, ata o punto de que a casa de Hailey era a súa residencia habitual, era onde vivían normalmente, mesmo cos horarios locos de estrelas de cine, pasaban ali máis de 6 meses ao ano. E parecería como a resposta básica, en plan, pues Bruce Willis estaba ali, pues porque vivía ali, ¿no? Mas mesmo sabendo a isto, a historia do vaqueiro do 4 de xullo segue sendo un pouco raro, e non tanto porque Willis decidise pasalo ben cos seus veciños, que é lexítimo, senón porque máis que estar no desfile parecía un pouco lideralo, ir de diante de todo. E é que esta non é a historia dun famoso que escolle a montaña para afastarse dos focos e vivir illado e retirado, senón que ten un puntiño máis megalómano. Digamos que durante os anos 90 Bruce Willis non
viviu en Hailey, senón que prácticamente comprou a vila e intentou esculpila ao seu gusto. Con? Sí. Todo comeza, eu penso, porque esta peña, aínda que é difícil de pensar, ten moitísimo diñeiro, pero moitísimo diñeiro. Pensade que o contrato de Bruce Willis para protagonizar a Xungla de Cristal fora como moi sonado, ademais, porque lle pagaran 20 millóns de pavos, o salario máis alto dunha estrela en toda a historia de Hollywood, e ademais estaba casado pois con Demi Moore, que tamén gañaba moitísimo diñeiro. Ao principio, Willis só comprou os terreos alrededor da súa casa, xustificando que quería ter maior privacidade. Mais en certo momento, a mediados dos 90, mercou tamén o cine local, un edificio que ademais é bastante bonito, se podes ver en Google, está xusto ao comezo da Main Street, ten como films de arte co, de cine dos anos 20. Meteu un montón de diñeiro para reformar o cine, ampliouno, fixo mantemento, mas non parou aquí. Pouco despois tamén mercou un bar chamado The Mint, onde había concertos en directo e daban cenas, un sitio que dentro do contexto de Hailey era como moi guapísimo, ¿no? Porque normalmente non pasaba nada, e onde chegaron a ver concertos de figuras pois como B.B. King, que é como unha lenda do blues. Estas compras non as facía Bruce Willis a título individual, senón que empregaba unha empresa intermediaria que se chamaba Inksnake Investment, mais os fortes investimentos foron atraendo as miradas dos xornalistas locais que comenzaron a ir unindo cabos e, evidentemente, todas as novidades de Hailey viñan de Willis. Un titular dos xornais locais chegou a decir que Hailey atopara o seu sugar daddy nun momento de ética xornalística moi dos 90, por outra parte. Todo vale. Todo vale, sí. E a cousa comezou a ser tan de Vox Populi que os rapaces do instituto local fixeron un destes traballos que son como dioramas tan típicos do high school, onde chamaban a súa propia vila de Haileywood, e non Hailey. Bravo. Ah, vale, pues ay, Dios, qué guay. A broma de Haileywood ademais ten bastante tino, porque Willis non era un actor famoso, senón que tamén nos anos 90 metera bastante pasta no asunto este, non sei se recordades, da cadea esta de restaurantes dos Planet Hollywood. Sí. Recordades? Pero non eran de Schwarzenegger eses. De Schwarzenegger, de Stallone, de Bruce Willis, eran como de 6 ou 7 famosos. Ostras. Sí. Que basicamente meteran un montón de pasta para proxectar a súa fama a través de restaurantes, a través de todo o mundo, ou como unha especie de marca loca así rara, sabes? En certa medida, Hailey converteuse para Willis nunha especie de proxecto de vila ideal, non? Como que partindo dunha base supostamente tradicional podía moldear o seu antollo para, a base de meter moitísima pasta. Agora penso que se entende mellor a metáfora do actor neoyorquino montado como se fose un vaqueiro, non? O sea, é metafóricamente o que estaba facendo co conxunto do pueblo. Bruce Willis en modo Stardew Valley ali no... Xa, como ainda o señor non fixera enteiro do Stardew Valley, Bruce Willis sentiu a necesidade de facelo cunha vila de verdade, sabes? Bruce Willis seguiu facendo compras, abriu un sitio de pizza, converteu unha lavandería nunha galería comercial moi elegante, e no punto álxido as empresas de Hailey, as empresas que Willis tiña en Hailey, empregaban a 250 persoas, que non é unha porcentaxe baixa nunha localidade dese tamaño, vai. O sea, aquí fixo un caso destos xa estou vendo como vai acabar isto. Un caso destos de, bueno, eu douche un traballo e bótasme, e logo fixos alcalde. Ai, mira, como se nota que somos de Ourense, Pode ser de Silvia? Ourense, verdad? Como sabemos como chega isto a Deputación. Xa sei eu, Bruce Willis xa sei eu de quen aprendeu. Te mandáballe correos a Baltar daquela. Vale, o proxecto máis bizarro de todas estas compras de Willis en Hailey foi o momento no que comprou unha casa de estilo victoriano que uns veciños, que tamén eran bastante ricos, construíran xusto xunto á mansión, o sea, xusto na finca do lado da mansión de Willis e de Demi Moore, e que xusto ao rematar esta mansión, Bruce Willis decidiu comprar por un prezo moi superior ao seu valor real, como un agasallo para a súa muller. Un agasallo porque a casa foi convertida como en museo onde Demi Moore podía expoñer ao público de Hailey a súa xigantesca colección de bonecas antigas. Bravo. O que é ter cuartos e non saber en que gastalos. Xa non son a colección, senón que necesitas comprar unha casa para expoñer a colección. O sea, eso ser tan absurdamente rico como para iso. Todo este rebumbio fixo florecer a Hailey, que chegaban turistas e os novos negocios parecían
funcionar bastante ben. Nalgúns corrillos do Concello, como dicía Silvia, había que murmuraba que igual era boa idea que Willy se presentara a alcalde. Mas en realidade, esa parte do asunto non lle gustaba tanto a Bruce. As malas experiencias que tivera coa prensa de Hollywood facíano super reticente aos contactos, e mesmo tiña como agarradas e malas palabras para os xornalistas locais que no fondo estaban preguntando pois por os locais novos que había no pueblo, nada máis. Willis nunca pensara nos seus investimentos como unha atracción turística, senón como unha especie de agasallo para a comunidade. Todo iba ben en Hollywood, mas o proxecto comezou a decaer en 1998. Un par de películas, tanto de Willis como de Demi Moore, non se comportaron tan ben en taquilla. O proxecto dos restaurantes de Planet Hollywood demostrou ser un fiasco, o sea, que non ia a ningún sitio. E ao final, tanto Moore e Willis acabaron divorciándose. Xa non había tantísimo diñeiro e de súpeto todas as ideas asociadas á súa vida familiar en Hailey deixaron de ter sentido. Willis deixou de meter pasta para o desfile do 4 de xullo, para as luces do Nadal da vila, abandonou as obras que xa comezara a súa empresa, ou empezara obras novas, como por exemplo, tamén querían crear un parque acuático, aquí vibes como de Cerceda, máis ben que de Ourense. E acabou por pechar de súpeto un día calquera, o sea, un maio calquera, o seu bar, o The Mint, despedindo os empregados sen darlles explicación alguna. O soño de Hollywood esmoreceu. Pois non me dá pena. Contáchelo así moi dramático, pero mira, a ver, o señor estaba ben igual. Non lle saliu ben ese negocio, pero pobre non era. Home, es que igual non estaban tan ben, A xente era do pobo. a vila, claro. Eso sí, eso sí. De feito, a mí parece interesante preguntarme por que lle pasou xusto isto a Bruce Willis nos 90. Porque quizáis non o sabedes, pero a fama de Bruce Willis xa dende o comezo é como unha desas historias de amor-odio da prensa estadounidense, porque a pesar de que era famosísimo, a prensa sempre o odiou bastante e o trataba moi mal. E era como unha especie de, conta a xente que sabe destas cousas, que había como unha especie de ton clasista, porque como que Bruce Willis representaba a unha especie de heroe, non vou dicir heroe obreiro, pero sí como heroe de clases populares, que non era James Bond, senón que era un notas como con camisa interna de tirantes, sabes? E nunca se lle valorou como superestrella, a pesar de que eso, de que era claramente a persoa máis famosa de todo Hollywood a principio dos 90. De feito, hai un artigo que se fixera moi famoso no New York Times, onde cando saíra ese detalle que comentaba antes deste rollo de que cobrara 20 millóns por sair na xungla de cristal, o artículo titulaba: se Bruce Willis cobra 20 millóns, canto debería cobrar Robert Redford? Sabes, como valorando totalmente en plan que, bueno, sí, é un actor de mierda, non? Quizáis pode ser porque as súas excentricidades, digamos, a ver, todos a grande maioría dos famosos así de Hollywood pois son un pouco excéntricos e gastan os cartos en cousas un pouco extrañas. Pero igual esta idea de, bueno, pois móntome unha casa xigante no medio da nada, compro así un restaurante que tampouco se sabe se vai ir a moito, tamén contribúe a esta idea que dis tipos de un pouco de non tan sofisticado, digamos, como o resto. Pero estaba dicindo que nese mesmo proxecto estaban outros actores. Eu non sabía que tiña tan mala prensa, era aparte, jolín. Eu tampouco. O porta de, o sea, quero dicir, Jungla de Cristal é como un referente, non? O sea, como unha peli mitiquísima. Sí. Non sei. Pero sí, de feito, cando tivera aí eso fixerase moi famoso a finais dos 80. A prensa sempre o tratou fatal, e mesmo cando tivera como revivals durante os 90, por exemplo, tivera como primeiro revival cando Tarantino o pon de protagonista de Pulp Fiction, non? Sí. E en cambio toda a prensa destacou de mirade, Travolta volve a ser un actor que está, mira como volve Travolta. Bruce Willis como menudo pringao, sabes? Pero ten algo que ver ca orixe dele, o sea, ele donde é ou algo así, porque tamén os americanos... Ele é de Nova Jersey, sí, como dos suburbios de Nova York. Pero ten máis que ver, eu creo que ten que ver coa imaxe que proxecta el, como de... Ah, sí. Como de heroe que non é nada sofisticado, como de tío normal, sabes, como unha especie de, non sei, como de heroe do oeste, pero nun entorno urbano, ¿no? E eso non pegaba tanto coa idea de Hollywood igual de superestrellato. Por exemplo, cando fixo o do Sexto Sentido, tamén
era unha peli que él era claramente o protagonista e ao final toda a movida con Sexto Sentido era a que ninguén che conte o final, sabes? Nunca se destacaba o ben que o facía o puto Bruce Willis nesa película, sabes? Mais, en fin, eu tamén penso, mira, antes comentaba o dos Sims, e eu penso que pasoulle isto a Willis. Sí, pasoulle isto a Willis nos 90 porque quería xogar os Sims, sabes? Quería xogar o puto Sims coa cidade. E como tiña esa frustración de que a prensa o trataba tan mal, sabes, necesitaba ter como un entorno controlado que él puidese manexar, e tamén hai que ter en conta que nos 90 os famosos non tiñan as redes sociais, que hoxe en día lles permiten ter como este tratamento directo da súa figura pública, sabes, de como se expoñen, de como son vistos, e dependían moito máis da prensa. Como a prensa o trataba mal, el necesitaba ser deus noutro sitio, sabes, e fíxose como o sugar daddy de Hollywood, non? Mi madre. É increíble, é super curioso como, o sea, segundo ibas contando todo isto, iba pensando ata onde pode chegar o que alguén pode comprar, non? Quero dicir, porque ao principio é como que te ibas contando, non? E decías, se ten unha casa que vale, pois non sei cantos millóns, e decíamos como, é moitísimo, pero é que logo ibas aumentando, non? E comprou isto, e comprou isto, e comprou aquelo, e chegou a empregar a non sei cantas persoas. E como, ata onde chega o que pode... Porque despois vaille mal a esa persoa e non sei, sabes algo de como está agora mesmo este Hollywood? A ver, sí, no 2018 venderon a casa, de feito venderon a casa por $5 millóns, perdeulle moitísimo. Perdeu? Sí, perdeulle moitísimo diñeiro, sí. Bueno, a casa é impresionante, conseguín atopala as fotos e é impresionante. Pois sí, no 2018 vendeu a casa e a ver, é verdade que varios, o sea, o pechar as cousas, o pechar a súa empresa ali, varias dos negocios pecharon, pero é certo que, a pesar de que hai certa polémica na vila de se foi positivo ou foi negativo o papel de Willis, tamén é certo que varios deses locais foron adquiridos por familias de Haley ou por xente de ali, e hoxe en día funcionan. Quero dicir, por exemplo, o bar que vos dicía antes que pechou, uns señores do pueblo mercaron, e hoxe en día é un bar que funciona ali. Por exemplo, o teatro que vos dicía que lle metera tanta pasta, douno a vila e agora é da vila, douno gratuitamente, vaya, é do Concello a día de hoxe. As bonecas de Demi Moore. Xa, das bonecas de Demi Moore estive buscando e non atopei nada máis. Non sei moi ben. Eu tamén me pregunto se a xente seguirá indo ali por este rollo. Polo quiche, ¿no? En plan, sí. Polos loles. O sea, como a xente que sigue visitando os sitios da Unión Soviética un pouco. Por exemplo. Oxe, que non está Darío, podemos falar mal da Unión Soviética. A ver, a min non sei se ten moito sentido mencionalo, pero para que vos fagades unha idea de que non ten que ser Bruce Willis. O outro día quedei cunha amiga que se despedía de Londres, que fai unha cousa así híbrida, que está 6 meses aquí, 6 meses alá e tal, e era o fin da súa temporada londinense. Estaban uns amigos dela por ali e estaban falando da súa boda. E entón, eles dicían que para a súa boda alugaron un pobo en medio de Cataluña. Alugaron un pobo en medio de Cataluña. Bueno, pero é que bodas, podríamos dedicar un podcast tamén a... É que o concepto alugar un pobo alugar un ou mercar un pobo, como as aldeas estas que hai, pois hai algunhas en Galicia, non? Que se vende aldea enteira. Certo. É que ese concepto é moi forte para mí. É heavy. A mí deume un pouco de mal rollo realmente. Pero sí, que isto ocorre con xente como a nos, non fai falta, bueno, con bastante máis pasta. Bueno, como a nos, bueno. Como a mí xa che digo que non. Se lles pincha, sangran. Pois sí, tío, flipei e dixen, hostia, que horror, non? Que mal rollo, pero sí, está ocorrendo, hai xente que o fai. É que ainda é peor alugar, mira o que che digo. Para min é peor alugar que mercar a vila. Porque alugar é máis vacile de veña a facer un fin de semana isto Disneylandia, sabes? De loles, xa. Sí. Joder, non sei, o das bodas, sí. Igual hai que facer un día especial. Especial bodas rusas, tío. Especial bodas. Especial bodas. Pois ben, bueno, para pechar un pouquiño, quero recomendar de onde saquei toda esta historia un podcast que fai unha rapaza estadounidense que chama unha xornalista estadounidense que se chama Dana Schwartz, que ten 8 episodios e que se titula
Haileywood, onde fala con xornalistas, políticos e xente de Hailey un pouco para darlle como pinta de mosaico a toda esta historia e falar un pouco de como quedou a vila e como está a vila a día de hoxe despois de toda esta locura noventeira de Willis. Dedicou un podcast a 8 capítulos ao rollo este, que chulada. Sí. É un podcast que son como 8 capítulos onde vai contando a historia esta, a través de... Son capítulos de 45 minutos ou así, onde vai contando a cousa. Está moi ben, é moi ameno, está moi ben. Seguro que hai un montón de detalles aí super frikis graciosísimos, tío. Sí, claro que eu non teño tempo aquí a contárvolo todo. E ademais é moi gracioso. A mí gustoume moito o de escoitar directamente a xente de ali, porque eso, pois fala un señor do xornal de Hailey dicindo: "Pois a min tratoume fatal, chamei por teléfono. Mira, publicamos unha foto no que saía a súa casa medio de lado e, bueno, mentónos un pollo, non sei que, non sei cuánto." Debe sonar un pouco Springfield este. Un pouco Springfield. O alcalde Quimby e Bruce Willis. Bueno, non quero que quede todo como Bruce Willis un capullo, porque é verdade que, pues, o que comentaba, non? Que en realidade Bruce Willis tamén fixo moitas cousas para Hailey que son de pura benefactor, que non teñen como unha parte de megalomanía. Por exemplo, meteu cartos para desenvolver un programa novo dentro do instituto local, comprou varias depaladoras porque, como decía antes, neva bastante en Hailey, e do o teatro que renovar. Xusto estes días, ademais, acaba de anunciarse que Bruce Willis abandona a actuación debido a que se lle diagnosticou unha afasia, que é unha cousa bastante jodida porque te limita moito e resulta moi frustrante. Bueno, non sei se sabes o que é a afasia, pero é como que esqueces as palabras, non eres capaz de formular as palabras dentro da mente. Entón, para darlle peche, máis que a parte melomanía, imagínome, quizáis en algún momento no futuro poder reunirnos todos en Hailey, nese teatro que dou, e poder vernos todas a Xungla de Cristal. 3. É que Xungla de Cristal é un peliculón, joder. A 3, é que máis che gusta, sí. Sí, é un peliculón. É que sale Samuel L. Jackson, moi divertido. A 3 é a dos acertixos, que ademais é moi graciosa. Sí, Simon dice, sí. Pero eu creo que a primeira, Nagatomi Palace, a primeira é moi boa. A primeira foi moi icónica, ademais. Pois ben, despois deste, non sei, non repaso a filmografía de Bruce Willis, senón que repaso a Bruce Willis. Repaso a política urbanística de Idaho, vamos a decirlo así. Pasamos xa á última sección do Tigre. Violeta xogara hai bastante tempo, mas tamén xogou Street Fighter en Vigo. Así que dela é a última sección de hoxe. Violeta, de que nos vas a falar? Eu vou falar da bofetada de Will Smith. Que non, que broma. É broma, non. Eu vou falar... Perdón. Xa está, xa foi. Eu vou falar das relacións circulares e do ghosting. Tu dors encore à mes côtés. Les deux soleils sont levés. Bueno, un tema bastante amplo e sabemos que... Eu quero escoitar a nosa audiencia. Sabemos que quedan cousas por falar e melóns por abrir, que seguro que sí, que a xente non lo diga e fago unha segunda parte. Pero quería falar dos dous conceptos porque creo que están moi ligados e pareceme moi interesante mencionarlos, que teñen así moita chicha. Entón, as relacións circulares é un concepto de terapia familiar, de terapia sistémica, que xa sabedes que o meu, bueno, que a miña formación que teño e tal. Básicamente, o que nos concebimos como unha relación interpersoal pode ser, eu que sei, con unha persoa anónima, no traballo, nunha relación de parella, nunha amizade, a relación que sexa non ten que ser sexoafectiva. Normalmente conceptualizámola dende a linearidade, non? Hai unha persoa que é A que causa algo en B. E entón, pois, evidentemente, nese contexto, a base é un pouco a culpa, non? Mira que malo é A que lle fixo isto a B. Pobrecito B que sufriu por culpa do que fixo A, non? Estas son as relacións lineares, que bueno, son un pouco o que concebimos por defecto. E o que plantexa a terapia de familia, a terapia sistémica,
é a circularidade. Entón, que significa? Que A provoca algo en B, pero B ten algún tipo de actitude como consecuencia do que fai A que reforza novamente o que fai A. E entón, como A volve facer iso dunha maneira máis intensa, reforza máis a outra actitude en B, e así sucesivamente. Entón pasamos dunha conceptualización de culpa a corresponsabilidade, é dicir, o bo das relacións circulares é que tanto A como a B son obxectos activos, non son obxectos pasivos, suxeitos activos e non suxeitos pasivos nesta interacción. Entón, o guai é que B non é solamente unha víctima, senón que B tamén pode cambiar algo para evitar que A faga iso, non? Entón, a mí pareceme moito máis sano, moitísimo máis empoderante e unha maneira moi chula de entender o mundo. Ás veces un pouco, bueno, que fai un pouco mal, non? Porque ataca o teu ego, que ti non és solamente a víctima de esa persoa que se tratou tan mal, pero tamén ti tes algo que cambiar para evitar reforzar esas actitudes nun futuro. Entón, bueno, eu pensaba nisto da corresponsabilidade, da culpa, etc., en contexto, por exemplo, das relacións de parella ou, bueno, das relacións sexoafectivas que falábamos antes tamén na sección de Ángela. Hai veces que, cando ti notas que outra persoa está un pouco distante, que se está afastando, ti achegaste máis. E entón iso que fai que esa persoa se afaste máis todavía, e así sucesivamente, non? E entón, pois isto fíxome pensar na responsabilidade colectiva, na responsabilidade emocional, que se o COVID, pero, por suposto, o tema estrella de 2022 e 2021, que é o ghosting, por favor. Xa tardaba en falar do ghosting na miña sección. Paréceme un temón. Aclamaba ao público. Bueno, evidentemente, que vamos, todo o mundo, buah, un amigo, buah, a min. Pois, sí, creo que é moi importante falar disto. Entón, o ghosting, se entendemos no contexto das relacións circulares, claro, ti estás como levando ao extremo a unha persoa que se está afastando, ti estás completamente desesperado porque esa persoa non marche e esa persoa acaba cometendo o acto de, digamos, de rexeitamento total, que é o ghosting, desaparecer sen dar ningún tipo de explicación, non? Ese final inesperado. Últimamente eu noto que é algo que está máis presente nas relacións, non sei se vos pasavos tamén, que de repente a todo o mundo lle están facendo ghosting, de repente é algo que persoas as que non lle pasaba antes, pois empeza a pasarlles agora, non? Unha cousa moi tal. Hai unha viñeta moi chula de un ilustrador ou ilustradora, non se sabe, que se chama No sé, non sei se coñecedes. Que, No sé. No sé, sí. É unha viñeta na que aparece Teo xogando cunha nena da súa idade e entón di: Teo aprende que a responsabilidade afectiva é facerse cargo dos vínculos que xera cos demais. E entón Teo dille a nena: pensaba facerche ghosting, pero xa non. Bueno. Pareceme moi interesante este concepto de responsabilidade afectiva, que é algo que, bueno, moitas veces esquecemos dende o anonimato das pantallas, non? Bueno, indo ao concepto de ghosting. Que é o ghosting? A maioría de persoas, pois, da nosa idade probablemente saibamos o que é, pero por se acaso, a definición oficial da Wikipedia é cesar toda comunicación e contacto cunha parella, amizade ou outra relación sen ningunha advertencia ou xustificación aparente e, posteriormente, ignorar calquera tentativa de achegamento ou comunicación realizada por esa persoa. E despois engade, que a min esta aclaración encántame, o termo deixar en visto, empregado en Latinoamérica e no Estado español, fai referencia á práctica de non responder a unha mensaxe en WhatsApp, e é similar. É como o ghosting forte e o ghosting suave, non? Sí. Eu creo que son moi cousas real, distintas, pero, bueno... Sí, crees que deixar en visto non é... O sea, deixar en visto, se che contestan despois, non é ghosting, Claro, pero se claro, che contestan na vida... Eso che iba a preguntar eu, quero dicir, ghosting, para que algo podamos considerar ghosting, non che poden falar máis, ou hai, digamos, bueno, se están unha semana sin falarche, e despois che falan, entón sí que é, dicir, hai como un límite, digamos. Podería ser un ghosting momentáneo. Eu creo que non está tipificado como sabes, non hai un tempo
que podes considerar ghosting. Encontrei, atopei algúns tests online que son bastante chulos, bastante de fascinantes, ghosting, de ala. canto levas en contestar. Ai, por favor. Cal foi a última cousa que dixo? Todos así moi de loles, non son test Parece serios. super pop esto. Super pop, era xusto que iba a decir, parecía un test de la super pop, tal Tía, cual. non te rayes. Non, pero son, a ver, os que vin eu eran en clave de humor, non eran serios, evidentemente, pero non sei, pareceume moi entretido. Pero é menos forte, pero todo o tema do ghosting suave é un... Eu creo que tamén é un ínterin loco no que estamos, nos que aínda non temos como moitas etiquetas de como nos comunicamos online, e hai veces que hai xente que lle parece mal o teu ritmo de contestación, e eso por un lado, e polo outro é o tema de que, polo menos a min, ás veces o WhatsApp da miña ansiedade e cústame contestar as mensaxes porque é como... Boa, ti es moi do ghosting, Guille. Ti es moi do ghosting. Pero porque ti pensa que eu tardei moitísimo en chevar a WhatsApp porque me agobia, o sea, o rollo de ter conversas abertas con tanta xente todo o tempo. A min agobiame moito. A ver, por que pensades que a xente fai ghosting? Veña, as vosas teorías. Disparade. Pero o forte ou o suave? Porque para min son moi distintos. O que queirades. Veña, pois cada un. Eu teño unha pregunta antes disto. Hai algún estudo que analice se hai máis homes que mulleres que fagan ghosting? Hai varios, evidentemente estudos superfiables feitos por a Universidade de Wisconsin, como podes imaginar. Son os que atopei, non atopei nada oficial. A Universidade de Haley. Ahora vai ser a nosa universidade de referente. A Universidade da Vida. E sí que é verdade que, sorprendentemente, non había grandes diferenzas. O mellor un 10% máis de homes. Pois, entre os entrevistades, había igual, imagínate, 36% de mulleres, 26% de homes, algo así. Pero non había grandes diferenzas, que é o que eu pensaría que había. Pero vai ti a saber como foi o mostreo deste tipo de enquisas, non? Bueno, pois eu creo que isto pasa porque non se nos educa emocionalmente, non se nos ensina a facer rupturas ou paróns éticos e responsables emocionalmente. Unha ruptura non ten por que ser a fin de nada, nin ten por que ser unha catástrofe. Pois é iso, é escapar, desaparecer antes de enfrentarte a unha situación que che expoña, que che incomode, na que teñas que abrirte, analizarte. Porque non limos ateo, basicamente. Exacto. Sí, eu creo que é moito que é o que di Ángela, pois non sei como xestionar esta emoción, ou non sei como decirlle a esta persoa que isto que fixo non me gustou, ou non sei como pedirlle perdón a esta persoa, ou non sei como cortar a relación con esta persoa, e a opción máis fácil é, digamos, desaparecer. Evitar. A min tamén me parece interesante ver. O sea, pareceme que o ghosting é tamén un fenómeno que está moi asociado á vida urbana, porque a vida rural é un pouco difícil facer ghosting, porque, claro, o sea, tes o veciño do lado... Joder, pois tal cual, moi interesante. Total. E ainda así facíase que flipas, os baleiros fuertísimos cando había un problema e non mantías nin contacto visual na aldea coa xente. Pero eso xa non é ghosting, porque xa é moito máis... O sea, aí queda claro o enfrentamento. Ostras, pero literalmente tratarte como se foses unha fantasma. Mira os Bridgerton, aparecen os Bridgerton tamén, este baleiro social. A min pareceme distinto, e pareceme que o ghosting é como desaparezo, pero non me ves e non ves esa hostilidade tan directa. Claro, é a pasivo-agresividade, é a pasivo-agresividade absoluta, é unha persoa que desaparece sen deixar rastro, claro. Porque se me encontro contigo e miras para outro lado, non che estou dicindo, pero estou facendo un xesto, digamos, xa de enfrontamento, abertamente sabes que teño un problema contigo, pero se desaparezo, non me ves, non? Eso me parece que é o ghosting. Pero isto é un me enfado e non respiro llevado al extremo. O sea, es como... Sí. Me enfado e non te escribo. Guille, ti que opinas? O sea, o por qué? Eu penso que é porque se pode. Quero dicir, que a única diferenza a de antes, porque eu creo que sempre foi igual de dramático ou estábamos igual de pouco preparadas para unha ruptura ou para unha terminación dunha amizade, só que antes era moito máis difícil que fose algo tan brusco. Antes ti tiñas un amigo que vías no verán e deixabas de escribilo pouco a pouco, pero como non mantiñas unha relación tan viva con el ou con ela, a desaparición parecía máis gradual, máis natural, non era tan brusca. Mentres que agora
podes desaparecer literalmente dun día para outro e é moito máis agresivo para outra persoa, claro. Pero non penso que haxa nada esencialmente diferente nos nosos tempos, no sentido do que dicía Ángela, que estivesen máis preparados antes para as rupturas e que fosen e quedasen e cortasen. Eu No, discrepo. non dixen que antes que estéis máis preparados. Sí. Pois O sea, eu por creo eso digo que é o mesmo. Sí, claro. Entón, eu vou vos ler unha serie de teorías porque evidentemente todo isto son teorías, ninguén sabe por que a xente fai ghosting e paréceme que seguro que hai moitísimos modelos como falabades vos e que non hai só unha razón para facelo, non é unha cousa que se poda aplicar a todos os casos, pero vou vos ler distintas teorías que atopei na miña investigación online. A primeira é o que mencionaba Silvia, sobre todo, que é o relativo anonimato e illamento que vivimos na sociedade urbana, non? E sobre todo na sociedade das redes sociais, que fai que isto teña menos repercusión a nivel social. É dicir, antes sempre existiu a persoa que aportaba e non volvía, non? Pero claro, que pasa? Que entón vas ser a mala ou o malo no grupo de amigos. Se un grupo de amigos co que tes que seguir véndote regularmente, pois iso vai ter unhas consecuencias sociais. Agora mesmo, como estamos máis illados e máis desconectados a nivel físico e persoal, pois é máis sinxelo que ese desaparecer non teña repercusión no grupo. Despois, outra das teorías é que, claro, que as relacións nas que se fai ghosting non terían unha consolidación suficiente para que chegue a considerarse que ti tes un compromiso para coa outra persoa, non? Bueno, no, falso. É outro caso, pero claro que é moito máis sinxelo facerlle ghosting a unha persoa que só tiveches unha cita ou que estiveches falando online que a túa parella de 30 anos. O mellor, digo. Home, pero é que eso é Digo. tan evidente que non sei, claro. Bueno, pero claro que o que están a dicir é que o mellor o tipo de relacións que temos a día de hoxe son máis superficiais. Claro, sí. e menos físicas, co cal, pois menos vínculo afectivo tes coa outra persoa, non? Entón, é o que sinalan algúns expertos e expertas. O seguinte sería o que dicía Ángela, a incomodidade social para afrontar situacións difíciles, pois que a outra persoa se poña a chorar. O que eu noto é que isto é máis acentuado despois do confinamento. Podedes estar de acordo ou en desacordo comigo, pero eu noto que a xente ten menos tolerancia á emoción allea e, por conseguinte, fai máis ghosting despois do confinamento. É unha das miñas percepcións. Que algo así como, bueno, xa hai moito drama, non me veñas ti con máis, algo así. É que perdemos habilidades sociais. Eu non sei se Sí, vos fixaches, pero en xeral eu creo que a xente non ten habilidades sociais que tiña antes. Non sabemos como interactuar en grupo, xa é unha cousa así un pouco rara ás veces, non? Entón eu creo que entra dentro dese contexto tamén, que a xente non está preparada para afrontar esas situacións difíciles e entón evita. Pois mira, antes de facer algo co que vou estar un pouquiño así incómoda e tal, pois me las piro. Outro punto é pois as características sociais, que é unha sociedade na que vivimos cada vez menos empática, cada vez máis narcisista, pero isto tamén un pouco polo anonimato que hai nunha interacción online, non? Que bueno, digamos que unha pantalla non che dá tanta empatía como unha persoa a que ves regularmente. É outra teoría. Outra das características que comentan é que, claro, que algo que se está facendo tan frecuente que acaba sendo incluso socialmente aceptado. Eu lembro falar con unha persoa que me dixera, a min pareceme completamente aceptable desaparecer sen máis. A non ser que, bueno, que leves 5 citas coa persoa, en plan, 5 citas, tío, e desaparecer, pero non sei, en plan, mira, non me rollos cundes, volveme loquísima cando a xente di en plan de a non ser que lleves 5 citas, o sea, es como ese Hai que número, sabes? contalas, Es como, sí. no, ese rollo que van de, ¿qué pasa a partir de la quinta cita? O sea, es como unha cousa, tío, de moi loco, esas moi cousas- loco. Sí. Pois bueno, que acaba estando socialmente aceptado, non? E tamén o que dicían moitos artigos é que a xente a que lle fan ghosting acaba normalizando facelo e o fai, non? Un pouco como o ciclo do maltrato de, bueno, é normal expresarse desta maneira, entón, pois, bueno, e aquí ven un pouco o perigo dos pobres adolescentes, bonicos meus, que medran con esas interaccións sociais e que aprenden que é normal que unha persoa desapareza sen dar ningún tipo de explicación. Despois hai extremos dos que falaba Guille tamén que encantoume esta puntualización. Pon por psicopatía, sadismo ou narcisismo. Joder, que eu só coñezo un caso cercano Psicopático.
Sí, é unha historia tan heavy. O sea, Queres contala ou queres que continuemos? brevemente, Adiante. brevemente direi que a persoa, o sea, o tipo, fíxolle creer a miña amiga que morrera. What? Buah. Buah. Eso sí que é ghosting literal, Ghosting literal. Convertíme nunha fantasma. Bravo. Che, que loco, Que loco. Pois a historia foi que, bueno, pues esta amiga levaba anos de relación con este rapaz italiano. Anos, chaval. Sí, Guau. ela vivía en Galicia, el en Italia, pero vamos, que se vían cada X tempo, falaban todos os días por WhatsApp, por teléfono, tal e cual, e de repente un día deixou de escribirlle, deixou de tal, non soubo absolutamente nada del, ata que un mes máis tarde, o sea, ela volvéndose tarumba, en plan, que lle pasaría tal, ata que un mes máis tarde, o irmán del contacta con ela para dicirlle que morreu nun accidente de tráfico. Toma. Sí. Pesas, o sea, o pésame no tablón do Facebook del, do Instagram, tal, en plan de colegas. Sí. E fixeron o paripé no Facebook tamén, en plan... Sí. Estás de O puta sea, coña. E a despois peña que xa- sabía que non estaba morto, que facía? O sea, borraron a conta, todo iso, despois xa sabes, en plan bloque. O sea, quero dicir, pecharon a conta, o sea, deberon de eliminala a ela, non sei que cona fixeron, pero sí. Pero, Ángela, entendo que, como dis, pecharon, estaban os dous compinchados, non? Home, claro, o irmán. axudáballe. Como claro, que o irmán foi quen lle dou a noticia á miña amiga. No, pero podía ser que o millor o tipo collía o teléfono do irmán para mandar ese mensaxe e o irmán non sabía nada. Pero, claro, se xa é- No, pero falou con el, o sea, falou directamente Sí. co irmán, sí. Hostia, tío. E como te prestas a algo así? Ai, É non. unha cousa super orquestrada, É ademais. verdade, as Vaya cousas familia de máis psicópatas. horribles que escoitei na miña vida. Que horror, Horrible. Porque, a ver, é que é unha historia de fixín a miña propia morte para evitar ir ao cárcere ou algo así, pero para evitar romper coa moza. Sí. Que ademais está noutro país, que a chamas e xa está, e non chao, volves claro. máis e listo. Pois xa ves. O peor de todo é que a miña amiga tivose que enfrentar como a pasar Ai, o luto. pobre. Claro. Que horror. Claro, O luto, loquísimo. bueno, inciso, pois perdeu a máis xente en accidente de tráfico, cousa que el sabía, Tío. Buah. e despois que tivose que enfrentar como a morte dele tal e cual, e meses despois, o sea, pero meses en plan un año máis tarde, e apareceu. En plan, Oli, que tal todo? Foi un ano en saber a movida. Como se enterou, conta? Porque el de repente un día faloulle por Instagram, por unha conta de Instagram que Ai, a tiña. madre. No. Sí. En plan, Oli, que tal todo? Ela en plan, Hola, que hace? ¿quién eres? En plan, claro, y en ese momento, en plan, ¿qué coño piensas? Me hablas desde el cielo, en plan, no tenche que escoupar a cabeza. No, aí é cando pensas que te están vacilando, porque No, pensas que te vacilaron pero tardas en reaccionar, O sea, non é un ano de proceso de terapia, Claro, e joder. o sea, de Claro. horrible de non reaccionas, porque non pensas que alguén pode levar... Que pretende o pavo volvendo? No, o que quero dicir é que ela a mellor pensou que era outra persoa que a estaba puteando Exacto. Por Sí, iso sí, ela lle eso é normal, totalmente, claro. por iso ela lle pediu en plan, mándame audios, mándame fotos, tal, porque non me estou crendo que sexas ti. What? Claro. Bueno. Tortura, só quería torturala, non se explica dende ninguna outra perspectiva. Vale, pero se levas isto tan ata o límite, para que de repente recolles cable? No, Bueno. eu entendo que non é recollida de cable, senón que quería seguir torturando. O sea, es que é como un movimento super loco e super elaborado para torturalo. Hai todo un melón distinto que é o de ghosting, que é cando che fan ghosting e despois reaparecen entre os mortos. Que é gordísimo. Nunca mellor dito. Que heavy. Pareceme moi heavy. Moi tolo. É moi chungo, joder. Foi Que moi horror. chungo, sí. Que sadismo, tío, aparte sabendo que hai un antecedente de trauma Claro, tío. do A mí mesmo, pareceme do tortura, mesmo estilo. Claro, por iso digo que é especialmente chunga a horror. historia. Sí. Joder. Home, é un bo exemplo do que tende a agresión cara a outra persoa. O sea, non é un bo exemplo porque é como a versión máis hiperbólica, sabes? Unha Non creo que isto violencia aconteza extrema. moito, claro. Pero denota que hai un punto de agresión no asunto, non? Como que... Exacto. Sí. E esta é precisamente outra das teorías de onde ven. O que falaban da psicopatía e do sadismo, pois é isto, non deixa de ser unha forma de maltrato emocional. É que recrearte na historia, na ficción de
como podo Exacto. facer isto para facerlle máis dano, e que sí, totalmente, o sea, É castigar, non? Castigar a sí, outra sí. persoa, que outra persoa quede facendo hipóteses acerca de se fixo algunha cousa mal, fixen algo para que se enfadase. Claro, porque ti antes decías, Violeta, como en plan, a outra persoa queres ir afastando e ti como que tiras máis dela ata que se ve Sí. forzada como a desaparecer, pero é que neste caso non había crise de ningún tipo, o sea, literalmente foi de un día para outro. Evidentemente a crise debía estar na súa puta cabeza e nunca absolutamente comunicou, nin fixo mostrar ningún cambio, pero é que aínda máis heavy por eso, porque non era, pois, estábamos nunha mala racha ni nada, non, cero. Que heavy. A Claro. ver, isto son cousas que ás veces ocorren no ghosting, non? O tema das relacións circulares e de andar detrás dunha persoa que desaparece e tal e cual, pero non é necesario que ocorra. Se ti tes unha parella que é un sádico ou unha sádica e fai isto da nada, pois non tes ningún tipo de control ou responsabilidade nese caso, non? Pero eso comentábalo ao principio da sección, pasa que penso que o vas deixar para outro día falar máis en pormenorizado, pero claro, non vexo tanto a conexión do tema de relación circular co do ghosting. Iso quería apuntar eu. Claro, que culpa ten a persoa Claro. ao que lle Non é fan o culpa, ghosting? é responsabilidade. Vale, tiene responsabilidade. No, máis en termos xurídicos é importante tamén. Xa. É que o día que fales deso quero estar, porque xurídicamente a terapia sistémica... Sí, Ui. sí. Claro, pero digo, cal é a responsabilidade da persoa a que lle fan ghosting? A ver, o que diríamos neste caso é que hai un perfil de persoa tendente ao ghosting, non? Dentro deste modelo, que todo isto son teorías, non é algo nin que eu defenda nin que non, pero Sí. habería un tipo específico de persoa que ten un pouco este perfil do castigo, do vouche facer mal, do vou facer isto para que o pases mal, e hai algún motivo polo cal unha persoa B busca este tipo de parella. Moitas veces é porque é o que consideran familiar. Pois que unha persoa pase olímpicamente de ti, responda os mensaxes despois de 4 días, non sei que, non sei canto, pois é algo co que ti estás familiarizado ou familiarizada porque é o que viches na túa casa ou como te trataban os teus pais. Este é unha opción, no caso do sadismo. No caso da evitación social, pois similar. Ti tes como unha especie de familiaridade ou algún motivo polo cal buscas ou sínteste cómoda ou cómodo con parellas que teñen esta evitación do conflicto. Entón, nese sentido, habería algo que ti fas que reforza esa conducta de evasión ou esa conducta de maltrato ou esa conducta de sadismo que ao mesmo tempo, cando aparece, reforza a túa búsqueda deste Bueno, tipo isto a min explicoume unha vez a miña psicóloga, non falando disto, pero ten algo que ver co feito de que, pero como que se non arranxaba iso, ou se non gañaba consciencia de que certas dinámicas ou comportamentos as faz, o sea, de onde nacen eses comportamentos, digamos que a vida senón, de maneira inconsciente, sempre che vai a Repítese. levar a tropezarte Claro. sempre con a mesma pedra, claro. Total. E isto é algo moi importante, volvendo un pouco ao tema do último capítulo no que falei, nas relacións de maltrato. É un tema moi polémico, porque cando ti falas deste modelo no ciclo de violencia machista ou no ciclo de É que abuso agora na xusto que parella... quería tocar, claro. Claro, entón, que ocorre? Que ti estás dicindo que a víctima ten Exacto. responsabilidade. Estás culpando a víctima. Que horror, es un monstro, non? Que estás dicindo? Estás outra vez victimizando a víctima, dicindo que culpa dela, mira como iba por la calle, este tipo de cousas. Pero en realidade é unha narrativa empoderante. É a única maneira, na miña experiencia con persoas que están neste bucle, a única maneira de romper o bucle e evitar que acaben caendo noutras relacións abusivas. Porque hai algo nese patrón abusivo que lle resulta familiar ou que lle resulta, eu que sei, que trae que ti sintas que estás en casa, non? Cando estás neste ciclo, xa sexa porque os teus pais tiñan unha relación semellante, xa sexa porque tiveches relacións que tiveron este patrón antes, entón é algo como, bueno, estamos xogando en casa, non? Estamos en terreo coñecido. Bueno, ou ás veces acabas en relacións así, pues, non? O sea, non sempre é por... non? A ver, pode que a orixe non sexa así, é dicir, unha persoa que che vai maltratar cando tedes unha primeira cita non di hola, soy un abusador, que tal, non? Sempre hai unha serie de características que van... Bueno, é o que falaba no último capítulo, tampouco me vou expandir moito niso. Pero se é algo repetido, se é un ciclo... que pode ser unha cousa que lle pasa a todo o mundo, que non te esperas e que nun momento determinado na túa vida encaixe co momento no que estás ti, entón compénsate e entón acabas caendo nesa relación de abuso.
Pero se é algo repetitivo e un patrón, normalmente hai unha orixe. Todo isto son teorías, entón eu podo dicir que sí, que sempre hai unha orixe común, pero eu que sei, tío, que non está nada demostrado. Eu do que falo é do que se chama o ciclo da revictimización, que é cando unha persoa foi víctima do que sexa, e despois acaba en outras relacións nas que sempre ten un papel de víctima. E ese papel de víctima reforza o papel do agresor, e o papel do agresor reforza a inutilización da víctima. Entón, o que pasa é que se ti tratas a esa víctima como ai, pobrecita, non hai nada que poidas facer, é o destino que está facendo isto contra ti, estás inutilizando a esa persoa, estás restando poder, estás desempoderando e estás perpetuando esa pasividade e ese rol de víctima de ai, non hai nada que ti podas facer por evitar que isto che pase, pobrecita. E entón é como unha cousa acaba sendo unha nada, non? Estás restándolle poder a esa persoa. Entón, por iso digo que o tema das relacións circulares é moi importante de cara a tomar conciencia de que ti podes facer algo para cambiar e para romper con ese ciclo, non? É moi interesante, Bío. Ademais, eu creo que o que acabas de decir é como a explicación definitiva de, claro, isto funciónanos se utilizamos como ferramenta de carácter preventivo, pero nunca nos funcionaría, por exemplo, como un método para determinar quen é o responsable de que pasen esas cousas. Cando miras hacia atrás. A culpa, sí. Non podes establecer a responsabilidade penal por ese camiño. Exacto, nunca poderías ir por aí, pero en cambio, como ferramenta de cara a fai algo ti para que isto, obviamente non és ti a única persona que ten que facer algo, quero dicir, hai moitísimos máis factores, pero como ferramenta de que podo facer eu para empoderarme e para que isto non me volva a pasar, aí sí que o vexo. Evidentemente, eu estou falando de psicoloxía. A tema a nivel legal está clarísimo que a culpa é da persoa que exerce a violencia, non? Non, pero sempre hai un risco de que este tipo de teorías se malinterpreten para acabalas levando a vía de, pois, algo faría, non? Sí. Iba provocando, le pegué porque era mía este tipo de gilipolleces, pero... Non vos pareza tan extraño, porque sí que a veces me pasa, non? Nas clases, bueno, isto é un rollo que xa o explicaremos outro día, pero en dereito penal hai unha cousa que se chama autoposta en perigo, que é para un suposto moi concreto, e moitas veces os rapaces acaban dicindo menos, cando solucionamos casos prácticos, o de claro, pero é que se houbo esta agresión e foi porque a outra persoa insultou antes, entón tamén ten un pouco de culpa a persoa anterior, porque o insultar como que se puxo nunha situación de perigo. Chris Rock. Ai, Dios, claro. É que iba a decir, é que acabamos de ver esta semana, joder. Sí. E se levas iso, o sea, se lles dou esta ferramenta, xa sei o que me van facer con ela, non? Entón... Non, é dicir, esta ferramenta non é para penar, para culpar ou para condenar, porque esa é outra vía e esa é unha vía lineal. Ten que manterse lineal porque hai unha persoa que está exercendo dano e outra persoa que non. Iso é unha cousa distinta. Eu estou falando de desenvolvemento persoal e de prevención de victimizacións futuras. E aí é cando entra a responsabilidade, pero no tema da culpa, evidentemente, eu sempre creo, a día de hoxe digo que eu manterei sempre un pensamento lineal, porque é distinto. Aparte que non leva a ningún sitio, leva a absurdos, porque se abres esa porta, a liña de causalidade infinita, sabes? De que non ten sentido. Exacto. Pois moi ben, despois desta explicación de 20 minutos de por que lle pegaron a Chris Rock, polo visto. Xa só o Tigre de Homens, e iso significa que chega ao seu fin un novo episodio do Tigre do Futuro. Saímos do oráculo hoxe orgullosos de conseguir sair do oráculo por moito que costou facer o capítulo, pero tamén contentos, pois porque aprendemos moitas cousas polo camiño. Quero dar as grazas ás nosas cómplices do oráculo de hoxe. Se vos gustou e non vos queredes perder as seguintes entregas do Tigre do Futuro, podedes suscribirvos en iVoox, Spotify, Apple Podcast, YouTube ou seguir en xeral o que facemos desde A que cheira papá. Emplazamos vos xa para o seguinte tigre que quen sabe o que agarda ali. Un saúdo e ata a próxima. Tigre, quen te pode deter? Fai no pedazos e bañate no que quede ver.